Ola, chámame Kiko Cadaval. Estive pensando todo o que sei do Haití. O Haití é un país que compartilla unha illa coa República Dominicana. É unha das Antillas maiores, xunto con Porto Rico, Xamaica e Cuba. Esa illa foi chamada a Española e creo que tamén foi chamada a Isabela, porque Cristóbal Colón era moi pelota e puxo o nome da raíña que lle pagara a viaxe. Haití é importante na historia dos dereitos da humanidade porque foi a primeira república na que se libertaron os escravos antes de que se independizase ningún país latinoamericano. Foi unha revolución levada polos oprimidos, polos propios negros, e foi unha grande esperanza para a humanidade que polo visto acabou. Parece ser que a República Dominicana participou daquela revolución e logo separouse daquel proxecto. Tamén sei que de Haití é Henri Salvador, un músico fabuloso. Sei que os haitianos fuxen da miseria, levan anos fuxendo da miseria, e o que fan é pasar a fronteira máis próxima, que é a da República Dominicana. A maior parte das prostitutas na rúa na República Dominicana son haitianas, e a maior parte dos traballadores ilegais da construcción na República Dominicana son haitianos. Hoxe en día casi todos os piropos que os operarios gritan ás mulleres pola rúa están en francés ou en creol, nese creolo do francés que falan os negros de Haití. Ese mesmo creol fala un personaxe de un filme de Jim Jarmusch, The Ghost Dog, que é o vendedor de xelados, que lle vende xelados a un sicario negro norteamericano que convida a unha rapariga moi nova, tamén negra, que leen os dous relatos de samurais. Tamén sei que Derek Walcott sitúa parte da acción do seu libro Unha odisea antillana en Haití, e que na representación teatral desa obra saen os vencedores da guerra de Troia, Odiseo, Menelao, Agamenón, quen máis hai? Aquiles, saen vestidos a maneira que se vestiron aqueles revolucionarios negros que independizaron Haití e liberaron os negros. Sei que por culpa de libertarse os negros de Haití, os escravistas de Haití foron para Cuba, e que os negros que levaron consigo trouxeron a música que tiñan, que era unha mistura dos tambores africanos cunha parodia do minué francés que bailaban os seus amos. É que cando se proclamou ao final da escravatura en Cuba, eses mesmos amos foron para New Orleans, e daí nos ven o son e o jazz. Así que cando vamos a un curso de bailes de salón estamos recollendo a heranza de Haití. Tamén é o país do vudú. Eu imagino ao rei Orloff só no seu palacio rodeado polos tambores africanos, rodeado por espíritus de mortos que non sabe controlar, rodeado tamén polos espellos que reproducen a súa figura. E penso que foi tan importante a cultura vudú en Haití que houve algún momento un parlamentario haitiano que propuxo prohibir que se utilizasen mortos para traballos agrícolas, un que prohibiu explotar os mortos. Pouco máis sei de Haití, xa non me lembro de nada máis, só sei que esa historia da música negro-branca, que é o son e máis o jazz, aprendina nun espectáculo de Jérôme Savary que se titulaba New Orleans Forever, e era unha homenaxe a Josephine Baker e a toda a cultura africana. Agora non me ven nada máis á cabeza, esas son todas as pezas que eu podo colocar si teño que dicir todo o que sei de Haití. É moi pouco, por eso fai falta que todo o mundo aporte a súa peza até que o noso puzzle, este quebra-cabezas que temos agora en Haití, estea completo.